Augas revoltas en Venezuela. A tensión pálpase no ambiente. Na madrugada deste martes, as forzas de seguridade chavistas dispararon contra o que, segundo din, eran drons que voaban sen permiso preto do pazo presidencial. A captura de Nicolás Maduro polos Estados Unidos supuxo un golpe ao taboleiro xeopolítico. O mandatario compareceu o luns ante o xuíz en Nova York. Declarouse inocente. Asegurou tamén que é un preso de guerra e que segue a ser o presidente de Venezuela. Pero a realidade é ben distinta. A tamén chavista Delcy Rodríguez xurou o cargo como a súa sucesora coa connivencia dos Estados Unidos. Por agora, este movemento avalado polo presidente Trump deixa fora da ecuación a oposición venezolana. Pero a líder da resistencia e Premio Nobel da Paz, María Corina Machado, non só agradeceu a operación contra Maduro, senón que insistiu en que era Trump quen merecía o galardón. Machado tamén afirmou que quere regresar a Venezuela, aínda que a transición non será inmediata. Trump descarta eleccións a curto prazo e xa deixou claro que a prioridade pasa por recuperar o sector petroleiro nun país que posúe as maiores reservas de cru do mundo. Porque en Venezuela non se xoga só unha partida interna, senón tamén unha loita por o control dos recursos fronte a China e Rusia. E Trump xa sinalou o seguinte obxectivo, un territorio que pertence á Unión Europea, Groenlandia. Sexa como sexa, o foco agora está no país caribeño. Canto tempo gobernará Delcy Rodríguez baixo a batuta de Donald Trump? Que posición tomarán os militares? Chegará por fin a democracia a Venezuela? Bueno, pois saben, Groenlandia, non? No punto de mira de Trump. José Manuel, por que lle interesa tanto a Donald Trump Groenlandia? Bueno, Groenlandia é un sitio absolutamente estratégico, non? Ocupa un posto, un lugar, un contexto territorial crucial entre América del Norte e Europa, xusto con todo o ámbito de influencia do Ártico. Hai que pensar que dende que se empeza o desxeo, verdad, están aparecendo moitísimos máis buques, está cheo de buques rusos, buques chinos, buscando estratégicamente un pouco estar aí. Que é o que fai Donald Trump? Pois facer gala do seu estilo directo, transaccional, empresarial, un pouco bruto, un pouco áspero, como un elefante que entra nunha cacharrería. E hai tres posibilidades as que plantexa realmente. Unha é a compra do territorio. Isto non nos teria que estranar. Por qué? Porque xa Estados Unidos o fixo antano. Por exemplo, cando lle comprou precisamente a Rusia, o imperio ruso, Alaska en 1867, ou cando lle comprou mesmo a Bonaparte en 1803 Luisiana, onde están moitísimos estados, un territorio tremendo, ou mesmo a propio reino de Dinamarca. Hai que pensarlle que tamén lles comprou tamén as illas antes chamadas occidentais, ahora son as Illas Vírgenes, onde están St. Thomas, St. John, St. Croix, etc. É dicir, que é unha estrategia, digamos, de negociadora. Por outro lado está ocupar militarmente, pero se xa están alá, é dicir, ten dúas bases recoñecidas e unha máis que acaba de descubrir fai uns meses, verdad, a propia NASA soterrada, onde, bueno, pues gardaba mesmo hospitais e tal, estaba ensayando de algún modo ao propio Estados Unidos, pues ter, digamos, ese Camp Century, que así se chama, xa digo, soterrada, cheo de túneles. Non mesmo ter unha base que facerte claro, pero xa está, pensa que os habitantes de Groenlandia estamos a falar de 60.000, sí, en Nuuk, a súa capital, estamos a falar de 20.000, é dicir que eso sería facilísimo para Estados Unidos, simplemente implantar máis militares ali, por 60.000 marines para Estados Unidos sería ben pouco. Pero logo está a outra parte, que é a parte negociadora, e aí é onde ten que ser astuto, pues, digamos, todos os ámbitos de influencia, tanto Europa como o propio goberno autónomo de Groenlandia, como a propia Dinamarca, para chegar a un marco de protección, unha especie de, digamos, Estado libre, ao mellor asociado. Pero é certo que tenga necesidade perentoria Estados Unidos de controlar esa zona. Estalle deixando despois toda a responsabilidade, por exemplo, no leste de Europa a Europa. Por iso di, encargadevos vos, do mesmo xeito que sabe que China está controlando o mar de China oriental e meridional, non? E sabe tamén que se está, digamos, os tentáculos chineses están esparcíndose por todo o mundo. El quere ter control de América. Claro, pero aquí entendo que Dinamarca, Víctor, ter algo que dicir, porque onte, por exemplo, que tiñamos era a un Trump, non? Dicimos aí nesa reunión, non, cos republicanos, pois nese tono un pouco empalendonado, dicindo ninguén se vai enfrentar militarmente a Estados Unidos por Groenlandia, pero ollo, en Dinamarca, dicindo se un país da OTAN ataca un país da OTAN, isto pode ser afín, non? Parece un chiste, non? Un país da OTAN que vai a atacar a outro país da OTAN. Realmente, é verdade o que dice José Manuel, que xa teñen ali as súas bases, pero que Estados Unidos teñen as súas bases en todos os lugares. Tenos tamén en España e non ven a utilizar os recursos de España. O único objetivo de Trump son os recursos. E unha vez máis é o mismo que en Venezuela, non? É unha ampliación do mismo, non? Estamos falando de recursos naturais e o que ele quere é utilizar os recursos que hai ali para o proveito do seu país. Eso non o pode facer.
esos recursos son de Dinamarca, porque son de Dinamarca, en segundo lugar da Unión Europea. Aí ten que estar, a Unión Europea ten que entrar e non pode permitir que esta política de matón que está desenvolvendo Trump non aí, sino en todo o mundo, siga adiante. Ao final, Dinamarca xa puxo a voz en grito, evidentemente, co que está dicindo Trump, veremos se o fai, do que está dicindo, é unha presencia, unha intervención militar para un objetivo, digamos, de utilizar os recursos como pretende facer en Venezuela, non o pode permitir nin Dinamarca nin a Unión Europea, sería xa isto o colmo.